Unha xanela que perdía calor, un termóstato disparado e outra misión pro equipo a forro de Naturgy. Regra. Burlete. Cúter. Illamento check. Cada grau que baixas a calefacción é un 8% menos na factura. O equipo a forro axúdache a forrar, sexa cal sexa a túa enerxética. Atópao nas redes sociais de Naturgy.